Estamos en Cadena Universal Radio. Esto es El Cowboy de Medianoche y nuestro compañero Marcial González a punto de entrar con su agenda cultural y musical. Una idea, producción y dirección de Marcial González. Porque lo bueno se sirve en esencia. Adelante, Marcial. Gracias, amigo Gaspar. Hoy, en esta agenda cultural y musical, vamos a hablar de un espectáculo gallego. Concretamente, del espectáculo llamado Reinventio. Un evento que combina la magia, la danza y una parte de la vida del circo. Todo ello para transformar la ilusión en un relato emocional y visual. Reinventio combina números de ilusionismo, acrobacias imposibles, juegos malabares, equilibrio sobre bastones, danza contemporánea y números aéreos. Destaca una técnica de suspensión capilar. La coreografía de este espectáculo corre a cargo de Mercedes Suárez y la compañía Druida Danza. Reinventio se presentó este pasado martes, día 21 de octubre, y este es el audio de dicha presentación. Bo día a todas e a todos, moitas grazas por acompañarnos. Eu son Martín Varela, falo en representación da dirección artística de Reinventio e de Thinking Up Events, a entidade que promove este espectáculo. Queremos agradecer en primeiro lugar a Xunta de Galicia, hoxe representada polo director de Turismo de Galicia, Xosé Merelles. Un placer que apoyedes este proxecto e presentalo xunto con vosco aquí. E tamén queremos agradecer ao Museo das Peregrinacións por acollernos. Hoxe vou falar un momentiño eu, pero presentamos Reinventio. Hai 3 anos estábamos nunha instalación de Sargadelos, como se ve aí nestas imaxes, presentando o primeiro Inventio. E o que pretendía ser aquel espectáculo era un espectáculo que xa, dende o seu nome, digamos que reivindicara o Camiño de Santiago dende outro punto de vista. A propia Inventio, que este descubrimento dos restos do apóstolo, era a que activaba a narración distópica nun futuro no que desaparecera o camiño e que íbamos recuperando eses elementos. Moita xente nos preguntaba, pero este título de onde ven? Dábamos esta pequena explicación así, digamos, histórica, historiográfica, e agora facémolo tamén con Reinventio. Reinventio é o nome que recibe o redescubrimento dos restos do apóstolo que, tras ser agochados en 1589 por temor de ser saqueados polo pirata Drake, despois un par de séculos despois aparecen de novo, descúbrense nunha excavación arqueolóxica e digamos que se redescubre este Camiño de Santiago que levaría en última instancia á celebración xacobea, non? Xa da nosa era. E para min é algo moi bonito, non? Porque digamos como que é redescubrirnos a nos mesmos. Este foi o punto de partida, non? E neste Reinventio o que se vai contar é a historia dun mago que perde a súa ilusión e ten que bucear, digamos, a través dos seus medos, dos seus soños para reatoparse consigo mesmo. Entonces fai como unha especie de camiño simbólico. E realmente, e se me permites, Xosé, vou non explicar facendo un xogo de maxia, porque senón é que non me sale, sabes? O de falar está limitado, pero a maxia é ilimitada. Digamos que en Inventio xa comezamos co tema da maxia, pero tamén con outras disciplinas. En Inventio houbo circo, houbo tamén danza e houbo, por suposto, maxia. Vas meter que axudar, eh? Sí. Corta aquí, porfa. Aquí, así, arriba. por exemplo. Aí. E nos quedamos con este cachiño. Vou apoiar isto por aquí. Aí. Damo a min, fagoche de asistente. Non mo digas dúas veces que estábamos buscando xusto un asistente. Para Reinventio. Exactamente. Pois empezamos aí con esta exploración que agora seguimos explorando en Reinventio. E en Inventio tivemos circo, visitáronos artistas de todas as partes do mundo, prácticamente. E agora repetimos, de feito, xa temos confirmado un artista que ven dende Austria que fai un número de forza capilar que é espectacular. Tuvemos danza cunha das compañías máis enlleiras de Galicia, que é Druida Danza, dirixida por Mercedes Suárez, que fixo un traballo estupendo, non? E realmente acaba sendo unha proposta algo singular,
porque non hai tantos exemplos nos que convivan estas artes en escena, nos que convivan o circo, a danza e a maxia. Sí que a veces hai algunha pincelada dun deles, pero non todos así en conxunción. E precisamente é onde nós poñemos todos eses esforzos, en xuntar todas estas disciplinas. E entonces, cando a xuntamos, bueno, daquela fixemos Inventio, e nesta ocasión esperamos hilvanalos e facer Reinventio. Entón, nada, quédame solo falar do que me queda, que imos estar este Nadal percorrendo Galicia, as 7 cidades de Galicia, imos facer 9 funcións, arrancamos en Ferrol, a miña terra, o 12 de decembro, e seguiremos por Vigo, por Ourense, Pontevedra e demais. As entradas van a estar á venda, algunhas xa dende hoxe, Coruña e Ferrol demoranse un pouquiño máis, pero próximamente tamén estarán á venda en ataquilla.com. E nada, estamos desexando encher o Nadal, que esta época tan ilusionante de maxia, de circo e de danza con Reinventio. Así que moitas gracias e dou a palabra a Xosé Merelles. Grazas, Martín. A verdade é que eu estuve nesa presentación do Centro de Información de Sargadelos, que eu descoñecía, e é un espectáculo arquitectónico, pero foi unha presentación das mellores que asistín eu na miña carreira profesional como responsable de comunicación de turismo. E tamén estive nunha sesión de Inventio no Teatro Colón, e si as Reinventio vai ser como Inventio, a verdade que o éxito vai a estar asegurado. Para Turismo de Galicia, para a Xunta de Galicia, pois toda unha satisfacción poder volver colaborar con vos e poder ofrecer pois este programa de actuacións que vai levar as 7 cidades de Galicia, un espectáculo de primeiro nivel, sobre todo nunha época que a demanda turística non é a máis elevada, pois para nós é unha gran satisfacción. E ter tamén un programa especial dentro do que xa o Nadal, porque nos desde hai uns anos levamos poñendo en marcha un programa que se chama Nadal en Galicia, na que se aglutinan pois todos as propostas tradicionais, con beléns, con festas, con mercados, pero tamén incorporamos pois actividades como a que hoxe presentamos. Hai 2 ou 3 anos tivemos un espectáculo en Santiago que foi como unha especie de proba de como tamén no Nadal, en datas que non hai unha demanda turística especial, pois este tipo de acontecementos pois atraen visitantes de Galicia e de fora de Galicia, o que nos leva a obter pois unha maior ocupación nos establecementos hoteleiros e unha meirande actividade pois espallada neste caso en todas as cidades galegas. Un pouco máis, desexarvos que sexa un éxito Reinventio como foi Inventio, e que saibades que, bueno, sempre que as propostas estén montadas e armadas con xeito como esta, pois sempre vades ter pois o apoio de Turismo de Galicia e da Xunta de Galicia, porque agora mesmo nos estamos observando que os acontecementos e mesmo podemos sinalar os concertos do Xacobeo, que este ano pois van a estar en máis de 80 localizacións de Galicia con 180 acontecementos. Pois bueno, son propostas que é unha das propostas máis interesantes de España e eu diría tamén de Europa para atraer visitantes, e contamos que cando remate o ano pois máis de 1.700.000 persoas pasaran por todos os festivais e concertos que
que patrocinou Turismo de Galicia, a Xunta de Galicia. Eso supón unha especialización neste tipo de acontecementos, no que tamén podemos incluir pois Reinventio e algunhas outras iniciativas que apoio a Xunta de Galicia, e todo elo, pois, bueno, nos leva a incrementar esa oferta complementaria que tanto se precisa, pois, para consolidar Galicia como un destino turístico de primeira orde, pois, no panorama español. Neso estamos, e este ano, pois, gracias a esta programación, pois, vamos a superar incluso os visitantes e a ocupación hoteleira que tivemos o ano pasado. Desde logo que este investimento, que non deixa de ser moi importante para a administración autonómica, veise recompensado con creces, xa non só no que representa esta ocupación e o gasto turístico que fan os visitantes que acuden a estes acontecementos, sino tamén pois o emprego que se xenera arredor dos festivais e de acontecementos e de espectáculos como que hoxe presentamos, e tamén, pois, bueno, ese desenvolvemento empresarial do que estamos moi orgullosos. Por iso que nada, todo o noso apoio a Reinventio, e esperamos que sexa, como decía ao principio, todo un éxito. Eu garantizo casi desde aquí. Moitas gracias. Y ahora vamos a conocer las fechas y ciudades donde se representará Reinventio. El día 12 y 13 de diciembre será en el Teatro Jofre de Ferrol. Luego, el día 14 de diciembre, actuará en el Teatro A Fundación de Vigo. El 20 de diciembre estará en el Auditorio Municipal de Ourense. El 26 de diciembre en el Teatro A Fundación de Pontevedra. El 27 de diciembre en el Auditorium Fuxac Os Ventos de Lugo. Los días 3 y 4 de enero del año 2026 en el Teatro Colón de La Coruña. Y por último, el 17 de enero del 2026 en el Auditorio de Galicia de Santiago de Compostela. Las entradas para disfrutar de este espectáculo ya están a la venta a través de www.reinventio.gal y en www.ataquilla.com. El coste de las localidades varía entre los 15 y 25 euros, dependiendo del recinto y la ciudad en la que se celebra la función. Pues, amigo Gaspar, esto ha sido todo en esta agenda cultural y musical de hoy. Te doy paso para que continúes con este Cowboy de Medianoche.